Uns 30 veleiros chegados dende diferentes clubs da zona tomaron parte este sábado na 20ª regata Trofeo Presidente Ramiro Carregal Rei, unha das grandes citas velísticas da tempada na Ría de Arousa. A proba organizada polo Club Náutico e Deportivo Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Vela tivo como gañadores na categoría regata o Bon 3 de Víctor Carrión do Club Náutico Beluso. A segunda praza nesta categoría foi para o Moucho de Daniel Ayaso do Náutico de Ribeira, completando o podio o Corsario de Javier Durán do Club de Yates de Vilagarcía. Na clase Cruceiro Regata o triunfo foi para o Jou Cun Cun de Adolfo Castro do Club Náutico de Portonovo. En segunda posición entrou o Ciralla I de Ramón Barreiro do Royal Club e a terceira praza foi para o Monterrey de Paula Freire do Real Club Náutico de Portosín. Polo que respecta á clase cruceiro, o vencedor foi o Camping Ría de Arosa de José Manuel Pombar do Royal Club. Segundo, o Fisius de Miguel Pérez Lafuente do Club Náutico de Vilagarcía. En terceiro lugar quedou o Arosa Sexto de José Luis Torres Colomer do Náutico de Ribeira.